Ola, son Víctor e quero recomendar para o proxecto Contalibros o libro Ilustrísima do escritor Carlos Casares. Conta unha historia que aconteceu a comezos do século XX nunha cidade pequena a que chega por primeira vez o cinematógrafo, abren un cine. Entón, a parte máis conservadora da sociedade e o clero está totalmente en contra do cine porque pensan que é un invento do diaño que ven a alterar a moralidade da sociedade e que é algo que hai que prohibir. E polo contrario, o bispo da cidade, que é unha persoa que ten un pouco máis de sentido común, non concorda con estas opinións. E non vos conto o final da historia para non perder a